A Mancomunidade do Salnés pon en marcha unha das súas grandes referencias en materia formativa. Trátase do Obradoiro de Hostalería, unha acción que acada xa a súa 16ª edición, consolidada como unha ferramenta clave para un sector estratégico para a comarca. Esta mañá tivo lugar o acto oficial de apertura do novo curso. Un obradoiro de emprego que ten un presuposto de 430.000 euros, dos cales pues, está subvencionado precisamente pola Consellería de Emprego, e polo tanto, aparte é un curso que cando remate pues, teñen o seu título, teñen un curso homologado, polo tanto ten a súa importancia e polo tanto eu creo que é algo que hai que destacar, non? Dende a Mancomunidade salientan que este obradoiro é un dos mellor valorados de toda Galicia. Conta cunha ampla taxa de empregabilidade grazas a unha completa formación que capacita o alumnado para incorporarse con plenas capacidades ao mercado laboral, porque estamos a falar dun sector que cada vez require de profesionais mellor cualificados. Somos conscientes de que o sector do turismo na comarca pois é un sector moi importante, un sector estratégico, un sector que ten un crecemento e un movimento económico moi importante, e somos conscientes tamén de que necesitan persoal cualificado e polo tanto, bueno, pois este tipo de formación que ademais que cando remata mayoritariamente todos os alumnos de alguma maneira xa teñen o seu traballo, polo tanto cumpre cos seus obxectivos. Esta nova remesa de alumnos e alumnas formarase nas instalacións do Obradoiro en Sanxenxo. Para Sanxenxo, pois nada, é un orgullo que un ano máis, e creo que xa son 9, o sea que non son poucos, que se volva a organizar este acto, este obradoiro de emprego, sobre todo con referencia turística que ten Sanxenxo, pois que sea efectivamente tanto para restauración, tanto cocina como camareiros, non? A formación, como ven sendo habitual, ten moi presente a parte práctica. De feito, xa ao longo deste mes de decembro, o alumnado será o encargado de preparar e servir varios eventos nestas instalacións, así como 2 colaboracións que teñen previsto organizar con Cáritas.